Había unha vez un pobo chamado Valle Valverde, habitado por xente pagana. Só había unha velliña no pobo que todos os días lle rezaba ao seu Deus. Deus Todopoderoso, Creador do ceo e da terra. Unha noite, un anxo apareceuselle e díxolle: Mañá pola noite deberás ir dormir ao monte Condominio e non volverás hasta que saia o sol. Que raro! Por que querería o anxo que vinese dormir aquí aínda hei de enfermar? Ao día seguinte, a velliña volveu de camiño ao pobo intranquila, xa que non entendía o mandato do anxo. Cando chegou ao pobo, levou unha gran sorpresa. As casas desapareceran e no seu lugar só había montículos de area. Ai, miña nai, grazas a Deus que se me apareceu o anxo, senón acabaría soterrada na area como todos os demais. Conta a lenda que hoxe en día seguen a aparecer nas dunas restos do antigo poboado.